Cruzar a fronteira para mercar produtos a prezos máis económicos non é cousa do pasado. Son moitos os galegos que seguen a dicir moito obrigado á hora de facer a compra. Pero que artigos son máis baratos no país veciño? Y menos mal que nos queda Portugal. Menos mal que nos queda Portugal. Hoxe, no termómetro. 12:50 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Bueno, de cruzar a raya para ir a mercar máis barato a Portugal é un clásico de sempre, pero hoxe no termómetro nos preguntamos, segue sendo igual de económico ir a mercar a Portugal? Só un letreiro nos avisa de que estamos cruzando a raia. A fronteira con Portugal é unha liña imaxinaria que separa galegos e portugueses dende hai séculos sobre o papel, pero na realidade atravesala non nos custa nada e ata nos pode aforrar uns euros. Sempre foi así. Históricamente, os galegos pasábamos para mercar unhas cousas e os portugueses viñan buscar outras. Na época do racionamento, os habitantes da raia abastecían a familiares e veciños do que había no outro país e faltaba no noso. Nós íamos a por sabas e eles viñan buscar chocolate e doces principalmente. Pola fronteira transitaban produtos como o café, o azucre, o bacallao, o combustible ou a penicilina. E con ese movimento tamén aflorou o extraperlo. Iso quedou atrás coa desaparición das aduanas, pero o costume de cruzar a fronteira quedou moi arraigado nos arraianos. Dende hai décadas non hai galego que non vai a Portugal a por toallas, louza ou bacallao. Agora é o prezo que nos move a cruzar a fronteira. Os galegos que viven preto de Portugal incluso van facer a compra diaria ali porque certos produtos son máis baratos nos supermercados lusos. A inversa tamén se dá o movimento. Moitos portugueses veñen por combustible a Galicia porque é máis económico. Toda unha relación de simbiose na raia. É que os galegos e os portugueses somos veciños moi ben avindos. No conforto pobrezinho do meu lar. Pois se queremos porlle o termómetro e a calculadora. Vamos, que collemos o carrómetro esta mañá para ir á raia, facer a compra e comparar, non, Bernardo? A diferenza notase na conta final, sobre todo, Rocío? A ver, non é a diferenza de hai uns anos, pero algúns céntimos aínda podemos rascar. Hai produtos no país veciño entre un 6 e un 19% máis baratos, non só toallas ou panos de cociña. Por exemplo, os produtos de limpeza, como os deterxentes ou os suavizantes para a roupa, entre medio euro e ata un euro máis baratos podemos atopalos. Tamén na carne, o chuletón de tenreira, aquí en Galicia rolda os 19,50 euros o kilo e uns 2 euros menos está do outro lado da raia. E no peixe fixámonos, por suposto, no bacallau. Mentres en Galicia as follas de menor tamaño están a partir dos 15 euros, en Portugal atopámolos a partir dos 12. As fontes consultadas polo termómetro falan tamén dunha diferenza duns 3 euros na pílula anticonceptiva ou tamén nos aerosois para a sinusite, por exemplo, que poden estar a metade de prezo mesmo. O cartón de leite ou o paquete de arroz tamén poden variar uns centimiños e no leite de fórmula para bebés atopamos unha diferenza de ata 10 euros ou máis. Pero se facemos a viaxe á inversa, moitos amigos de Portugal enchen o depósito en Tui ou en Verín, por exemplo, pola diferenza de prezo no carburante. A gasolina de 95 ata 27 céntimos de diferenza o litro, hoxe mesmo, a 1,49 en Galicia, o litro, en Portugal a 1,76. E tamén podemos afurrar un pouquiño máis nós en aceite ou iogures, e os portugueses que veñan a comprar aquí. Queremos saber se segue compensando tanto cruzar o Miño para facer a compra, e imos ilustralo de forma práctica. Se imos de Salvaterra de Miño a Monsao, aforraremos. Imos comprobalo, Rocío Padín. Pois efectivamente, nos cruzamos a ponte e non viñamos precisamente de excursión, viñamos de compras e viñamos con Mila, moi boas. Moi boas, pois sí, a verdade é que hai veces que hai que cruzar, porque xa che digo que hai cousas, antes era máis, Agora, bueno, hai cousiñas, solo hai cousiñas. A ver, ti vasme de Salvaterra e ves aquí a Portugal a facer a compra porque me dis que hai cousiñas. A ver, ensínanos ti que viñeches a mercar aquí e canta pode ser a diferenza. Vamos a ver, os pañales iso son unha religión. E tendo dous críos, pois imagínate. Canta pode ser a diferencia en cueiros? Pois en cueiros son como uns 10 euros de diferencia. Entón, claro, compénsache, a ver, eu xa non veño andando porque chove, pero normalmente vais andando porque 10 euros e tríllanos nunha semana, co cal teño que facer aforro.
Hombre, claro, aí pode ser un dos truquiños, pero hai algún produto máis que ti veñas a mercar aquí sí ou sí? A ver, sí ou sí, eu cando veño xa aproveito, claro, non vou andar por 50 sitios, pero hai cousas, as cousas frescas normalmente aquí son un pouquiño máis baratas, tampouco son tan baratas, pero claro, xa que veis aproveitas. Claro, porque logo ves aquí, ao mellor esas cousiñas que non xa eran tan baratas, terminas picando igual. Sí, o chocolate, ti entras pola porta e dices chocolate, aquí é moito máis caro, pero ao final acábalo levando. E ti crees que é tan acusada a diferencia como era antes ou xa é menos? No, que va, se estes tamén aprenderon, non solamente nos subimos os precios, eles tamén. O sea que agora sí que nos quedamos cos cueiros, cos produtos frescos e produtos de nenos, non? Sí, as cousas dos nenos, eso sí, cando teis dous, como a mí, pois imagínate, o aforro sempre é un pouco, pero non é o aforro que había. Ai, quedámonos con eso, deixamoste que sigas a meter aí as cousas, Mila, moitas grazas por atendernos, pero vamos a preguntar aquí, você é daqui de Portugal, non? Portugal, Monção. De Monção. E vostede vai a Galicia a mercar algo? Poucas coisas, mas o que pesa muito é o combustível. O combustible sí que é moita diferenza, non? Muita diferença. Pode andar incluso nos 30 céntimos de diferenza. Por aí. E da compra, vostede así da compra do supermercado, cruza a ponte para facer a compra ou xa non? Cruzo porque é mais conveniente. E hai máis variedade, non? Sim, e há mais variedade. Vocês são mais práticos em certas coisinhas. Pero xa non é tanto polo aforro. Não. É máis pola variedade. Sim, porque às vezes... Pois moitísimas grazas por atendernos. Grazas, xa ben, compañeiros. Xa non é tanto aforro como era antes, agora xa parece que facemos máis turismo de supermercado, pero a costume sigue estar aí. Vou facer a compra, xa que estou aquí en Monção. Vémonos! Di que sí, Padín, claro, que efectivamente eu creo que aquí o que subsace xa o Santón é a tradición, é que sigue nos gustando ir a Portugal, a polas toallas, a pola cerámica, non a polas cousiñas. Bueno, eu cando era pequeno a ilusión era pasar a Vilanova de Cerveira, ali na barca, verdad? E a botar o día. Que iban os coches na barca, e eu como era espírito libre, casi sempre me perdía, non? Así? Sí. Bueno, eras o Santón xa daquela. A ver, o que sí me chamou moita atención, Patricia, é o tema, por exemplo, do combustible e a diferenza. Non me extraña que veñan, Non. Eu teño familia noutra fronteira, neste caso no sur de España, entre Huelva e Portugal, é unha fronteira tremendamente porosa. O sea, quere dicir que a gasolineira que nos temos ao lado ten sempre, pero cola, de verdad, de portugueses que veñen a repostar ali. E os supermercados tamén, porque é certo que eles teñen algúns produtos máis baratos, sobre todo de limpeza e tal, pero veñen a España a comprar pois moito produto fresco, temas de charcutería, de carnicería, e vamos, cos maleteiros cheos. É que o dos produtos de limpeza estamos vendo de higiene íntima aí na imaxe, o dos cueiros a min tamén me deixou moi impresionada, non? Que ao final son produtos de primeira necesidade moi caros. É verdade, e tamén hai outros produtos, eu tamén o vexo na casa, non? Porque miña nai pois, ten esta costumbre, non? De que falaba antes de ir a Portugal, non? Que a costumbre non a perde. E, de feito, acaba forrando, porque ao final ela vai igual unha vez ao mes e compra sobre todo fresco, non? Moito bacallao, pescado, carne e demais. Ela di que aforra, non? Ela di que aforra. Aproveita a viaxe. Aproveita a Mismo do viaxe. supermercado que decía Padín, ti, Pablo, tamén eres como o Santón dos románticos da raya. Fan total de Portugal, pero non só da raya, sino de todo Portugal. Ademais destes produtos maravillosos e a súa gastronomía extraordinaria, bueno, temos que recoñecer que teñen un control bastante máis laxo das falsificacións, non? Vamos a decirlo así. Eso sabe moito Yolanda Díaz, non? Que dicía que a súa filla comprou un bolso falso en Vilanova da Cerveira. Bueno, sabemos todos. No mercadiño. Pero nós temos que facer unha revisión do que está pasando cos nosos produtos, por exemplo, agrícolas e gandeiros, porque os produtores se queixan constantemente de que lles pagan moi pouco polo produto e despois aparece inflado ese prezo no supermercado. É dicir, que está pasando? Quen se está levando realmente a tallada? Eu estiven no sur de Francia este verán, no mes de agosto, e sorprendentemente, moitos produtos eran moitísimo máis baratos que no supermercado español. Falo da baguette, unha baguette grande por 0,70, 0,90, pero tamén do queixo, dos patés, de determinados produtos agrícolas. É dicir, que o goberno ten que facer unha inspección seria, unha revisión de ver que está pasando cos prezos en orixe e co precio final no supermercado. Sí, non é que ir a comprar, xa falamos moitas veces aquí, pois estáse convertendo nunha odisea para todos.